En primeiro lugar, sobre o que está acontecendo co decreto do carbón, un decreto que é obvio que está exclusivamente feito para manter o emprego en outras zonas do Estado español, o emprego na minería, cousa que nós nunca cuestionamos, nin cuestionamos en este momento, pero un decreto que para manter o emprego en outras zonas do Estado pon en perigo miles de postos de traballo no noso país. É coñecido que o Bloque Nacionalista Galego denunciou en tempo e forma este decreto. Promoveu iniciativas parlamentares, por certo, entre elas no Congreso dos Diputados, antes da publicación deste decreto do carbón, pedindo a súa modificación. Naquel momento, o Partido Socialista votou en contra desa modificación. O Partido Popular abstívose. Nos dixemos, e hoxe é evidente que tiñamos razón, que a abstención aquel momento do Partido Popular sobre a modificación deste decreto era tanto como votar que non a súa modificación. Denunciamos, polo tanto, a doble linguaxe do Partido Popular e do Partido Socialista respecto aos intereses de Galiza. Din unha cousa aquí, a contraria exactamente en Madrid. Día sí e día tamén. Nos dixémonos en momento que esa posición política era traizón aos intereses do noso país. Traizón aos intereses do noso país. A partir de aí tamén é coñecido o intento de absoluto paripé, de comedia e de enganos cidadáns practicado por estas dúas forzas políticas aparentando diante da cidadanía galega que se opoñían a este decreto do carbón. Bueno, onte mesmo volveuse a debater a modificación deste decreto no Senado. Foi unha iniciativa plantexada polo noso senador Pérez Bouza. Onte no Senado caeron definitivamente as caretas. Partido Socialista e Partido Popular volven votar en contra da modificación do decreto do carbón e, polo tanto, mantendo unha posición política que é contraria aos intereses deste país. Si eso non é traizón aos intereses de Galiza, pois, francamente, eu xa non sei que pode ser traicionalo. Posicións políticas absolutamente inaceptables por parte do Partido Socialista e por parte do Partido Popular nun momento, ademais, donde, como decía ao principio, o paro se está disparando no noso país. Inaceptable que se poida seguir mantendo un decreto que pon en perigo miles de postos de traballo no noso país. E, de verdade, hai que decir que basta xa de paripé, de comedia e de estar sempre, de verdad, pois en contra do que son os nosos lexítimos intereses.